Pon, dale. Aí o temos. Esta casa, a TIC, segue a recoller os recordos dos lucenses por toda a provincia co programa Memoria Dixital. A última sesión desenvolveuse no Concello de Urol. Traballa seguido, con mal tempo, con bon tempo, tamén había oficios que, oye, vivíase ben. Porque... Desde aquela cambiaron moito as cousas, eran tempos de menos oportunidades, sinala estoutro participante. É mellor dir ao colegio, meus padres non me mandaban porque non podían. Entonces, despois abreuse unha carretera que vai de San Pantaleón a Ambesores. E fun traballar a ela e ganaba de pinche 12 pesetas. Testemuños que pasarán a formar parte do Banco de Memoria Dixital da provincia para que non caian no esquecemento e ao que todo mundo pode acceder. Me parece xenial a idea, pareceme xenial, porque así é a maneira de que ao mellor eu podo perdelas, pero sei que están aí. Podo facer unha foto a unha foto que teño miña e podo adxuntala, podo enviala para que eles conten con esa memoria tamén. Ou gravarme nas reunións das castañadas, das matanzas, facer unha grabación ao mellor dunha cantiga que non é ni máis ni menos que se facía antes, pero con un teléfono e envíalo directamente a Memoria Dixital. Pero ademais de gravarse, aquí ensinanlles a manexar os móviles, a usar o correo ou a buscar na internet. E realmente descubres que non hai limitacións, é dicir, cando comezas o primeiro día, sí que tes os primeiros retricentes, e que, sin embargo, ao final, son os que máis participan, os que máis aprenden e os que máis levan sabido un, por un anaquiño de nada. É dicir, ao final, é a terceira idade que nos ensina cada día. Ahora mesmo teño 78 mensaxes, e non sei borrarlos. Teño de comandar a neta que nos borre. Porque eu teño que poñer o dedo na llaga para aprender. Memoria Dixital pasou xa por máis dunha decena de concellos de toda a provincia. A próxima parada este venres 9 de decembro na Pontenova, onde pola tarde, coincidindo coa novena edición da Feira de Artesanía e Antigüedades, recolleranse os recordos dos visitantes que se acheguen pola localidade.